grande cantidad de maquillaje que le van arriba de la cara, yo hacía imposible, por tanto sería un esfuerzo inútil, ¿no? Entonces procedeu a desvestirla, pero en ese proceso estaban cuando de súpeto escucharon llamar a la puerta. Un timbrazo longo, además, muy característico de la zona de Albeiros. De feito, en Albeiros consumen un 37% máis en timbres, en comparación estatística. En Madrid é outra complexa. Perdéronse. Entón, puxeron intermitencia, abeiraron a un lado, e derribase por repartidor da pizzería Bocalino. Estón vallado na moto, terminando no móvil, botando un pico. E o seu carón, o clásico xubilado de casi 80 anos, Cascanillas ao sol de abril, que presentaba matices propios da zona das Gándaras, pero con pequenas incrustacións do bronceado clásico de Albeiros. O sol de abril non é un sol tropical, non? Como digo, quenta. Gorra vintage de Biona, de toda a vida, e estaba agardando polo amigo de toda a vida para ir baixar ver as obras da Ponte Romana abaixo, Ponte Vella. Non aplaudáis, tío. Te perdi ritmo o tema. Non hai que ahogar la risa, Darío Fo. Da. Ben, o caso é, esta é a situación, non? Entón, os turistas madrileños, a parella baixa a ventaniña e diríxese ao chaval: mira, para la mariña, chico, disculpa. ¿Culpa de quién, mono? No, chico, para la mariña, perdona. Buah, hostia, ahora me rompiste, ¿eh? Pero para la mariña vais mal de todo, eso es allá en Alicante, es el mariñador, ¿no? Hostia, para el chorbo, ¿cómo se me fue? Claro. Pero di vivero, joder. Di vivero, tío, claro. Pues la verdad, tío, que me entiendes, ¿o no? Entonces, chaval, que está cómodamente ubicado en el rol de castelán falante, él realmente fala castelán en galego sin se decatar. Esto me referirá a... Te tomaremos otras, ¿o? Tan buenas, adiós. Busca a cubillo, no bello que habitualmente despreza, cambia el registro para se dirigir a él y salir airoso de situación. Oye, jefe, e van para vivir por un dos mandados. Entón o bello acomoda o sacro escrotal e lee a situación e incorpórase, cambia o registro para favorecer a comunicación e diríxese á parella de Madrides: que? E llevas unha chavalita moi xeitosa aí delante, eh? Volve cambiar o registro para se dirixir ao chaval po galego e mandaremoslo pola nacional xa hasta que tire po acera logo por onde os queres mandar. Entón o chaval, que levaba 24 horas sin dormir, sabes? Ve a luz, salir en Melide a noite anterior. Dá un paso adiante, dueño da situación. Cambia o registro para favorecer a comunicación e diríxese aos madriles tamén. Sí, nada, hombre, non tiene pérdida ninguna. Tenéis que coger la circo en balación. E sempre la arcén a la derecha. Entón o vello, que finalmente culmina a explicación da que estamos a falar, dá un paso adiante e engade: e podéis parar en que tiréis por unhas tortas que as fan moi boas. Máis forte! Volvo a xiña, dixo el, na mentre se la aproveitaba para retirar con discreción a vista da súa erección, que doutra banda, el xa non era quen de disimular. Vestido cun kimono de súa muller ausente, baixou escaleiras abaixo.
Non, joder, chamaban a porta, el abriu, un tío: ¡eh, animales, están jodendo a dramaturgia! Aquí no vive ninguna dramaturgia. Entón pechou a porta, subiu escaleiras arriba, pero novamente volveron a chamar. Abriu a porta, desta volta era o taxista que viña co sombreiro que ele esquecera ao deixar o taxi atropeladamente minutos antes. Como estaba en pelotas e non tiña petos aos que levar as maos, ni moedas de ser impaciente. Pero carallo, estaba quente como unha pota de callo, sabe? E procedeu a baixarlas con dedos lentísimos. Unha baixada lentísima de bragas moi característica da zona de San Roque. O interior dela, amigos, estaba húmido. E o arrecendo do fluxo era tan intenso que lle perforaba e lle invadía a pituitaria. Abaixo, Hanlet seguía o seu, pero arriba o fluxo xa empapaba todas as sabas. Escorregaras entre o cobertor e penetrar entre as madeiras do chan e perforar o tabique. E catro misteriosas pingas caprichosas foran parar directamente ao centro do proscenio, donde Hanlet dicía aquelo de... Caralho, que cojones decía Hanlet? Esa no es la puta cuestión, nena. No decía eso. ¿Sabes lo que fun eu durante tanto tiempo, Ofelia? Fun un puñal. Puide clavarme en ti sin me decatar. También fun, Ofelia, un fillo de puta. Ti és unha muller, terás unha resposta. Unha e dez. Que é amor, Ofelia? Que lle fai por amor unha muller a un home e un home a unha muller? Que lide amor ese papel? Pero arriba a parella, o médico e a costureira seguían o mambo, vendé. O mambo, o bembé, o candombé, a cumbia, a tumba, o macumba, a samba, a rumba, o rumbo. Definitivamente perderan o rumbo. Todas estas palabras de orixe africana na Cuba reciben o nome de bembismo, que é un fenómeno de orixe somático que lles fai posuir a sonoridade dos instrumentos africanos de percusión. Samba, macumba, tumba, samba, cumbe, candombe, bembe. Dai. Isto que carallo ven? Curiosamente, rum, en inglés, originariamente significaba balbordo ou barafunda, ou tumulto, ou festa de negros. E, en francés, rum, tamén con M, significará durante moito tempo igualmente dunha banda bebida espiritosa, o ron, e doutra banda bodega na vieira. E non é moi aventurado pensar que nas bodegas navieiras dos barcos dos colonizadores da África, os escravos negros hacinados ali na bodega na vieira se abandoaran a percusión e a enxesta das botellas de ron que ali se acumulaban. Público asistente á estrea do incerto señor Don Hanlet de Cunqueiro na planta inmediatamente superior, que de pé, en a éxtase, aplaudían os actores e actrices. Don Álvaro saudaba os ali presentes dentro do centro da estrea e aquilo converterase nunha festa. Do médico e da costureira nunca máis se soubo. Desapareceron misteriosamente. E dende entón, dice, que as súas almas vagan en pena, errando vagabundas, aqueloutradas, pola rúa dos Paxariños e ao xardín de San Roque nas noites de setembro. Hai unha frase de Howlin' Wolf, ese mítico bluesman de Chicago. Bueno, unha vez que veño ao clave, abro ben o piano. Que dicía: os bluesmen somos como os putos médicos.
Un médico puede te curar, pero también te puede matar.